A denominación de orixe Rías Baixas conseguiu aumentar as exportacións durante a campaña 2019-2020. Fixo nun 5,78% en volume e nun 4,34% en valor. Dito de outro xeito, as exportacións dende o 31 de agosto de 2019 ata 1 de setembro de 2020 ascenderon a 8 millóns de litros de viño e 45 millóns de euros. Falar de que unha de cada 3 botellas da denominación de orixe Rías Baixas se está exportando e ademais cunhos precios por encima da media e que supoña todo eso 11 millóns de botellas colocadas no conxunto do mercado mundial, competindo ademais como mercados principais nos máis difíciles que son nestes momentos Estados Unidos e Reino Unido, pois home, eu penso que é digno de salientar e de recoñecer. Aínda que o prezo rexistrou unha caída de 0,07 euros respecto á campaña anterior, o prezo medio do litro vendido situouse por riba da media nacional, alcanzando os 5,54 euros. Ademais das 170 adegas que integran actualmente a denominación de orixe, 107 apostaron pola exportación. Estamos vendendo moitísimo fora de España mantendo o precio. Houve unha baixada este ano, que é un ano extraordinario de 7 céntimos, pero somos, aínda así, das denominacións de orixe que temos un millor precio no conxunto nacional e, como digo, probablemente tamén no ámbito europeo. Estados Unidos segue sendo o mercado internacional máis potente dentro desta denominación de orixe, e todo a pesar dos arancéis que existen neste momento no continente americano. Por iso, dende o Consello Regulador miran de esguello que acontecerá coa elección de Biden como presidente. Estamos todos expectantes y deseando que esto se arregle y, desde luego, la posición de la Unión Europea de negociar hasta el último minuto nos da muchas más esperanzas que si fuese la de abrir una guerra comercial directa, una confrontación con Estados Unidos. Por primeira vez nesta campaña, as ventas en volume de litros de viño no mercado interior superan as do continente americano. Isto foi o resultado do traballo realizado dende a denominación de orixe para adaptarse, por exemplo, á situación derivada da COVID. La exportación se está comportando mucho mejor que el mercado nacional. ¿Cuál es la razón? Bueno, pues quizá ha habido menos cierres de hostelería, quizá en la exportación la gente compraba más los vinos en la alimentación, más que en restaurantes. Tras estes datos, o Consello Regulador prepárase a campaña de Nadal, unha época fundamental para esta denominación de orixe e que estará marcada, sen dúbida, pola pandemia. Los regalos de empresa, que son siempre un capítulo importante en la campaña de Navidad, espero que se mantengan, pero todo el mundo está esperando que esto se arregle, que salga la vacuna, que volvamos a ser los de antes, etcétera, ¿no? Con lo cual, pues reduciremos un poco el volumen de ventas en el mercado nacional y a ver lo que pasa fuera.